A situación en determinados servizos do Hospital do Barbanza, que xa contan con plantillas reducidas, agrávase fronte a casos de baixas ou vacacións, que merman aínda máis o número de especialistas. Malia que xa teñen asumido que traballar nun centro comarcal implica máis horas de traballo e máis gardas ao mes, entenden que hai un límite que non se pode sobrepasar, xa que incide directamente na calidade asistencial e na seguridade dos pacientes. Nos sabemos e asumimos que nos hospitales comarcales vamos a ter que traballar máis horas. Quero decir que, mentres que os nosos compañeros da mesma especialidade en Santiago van a facer 2, 3, 4 gardas ao mes, nos asumimos que vamos a pasar de 6, 7, 8. E sabemos que no verán vamos a ter que facer máis gardas para que os outros compañeros podan irse de vacacións. Pero sí que creemos que, en atención a que o traballo se realice adecuadamente, hai un número do que non se pode pasar. Non é o mismo que un servicio onde 40 personas fan gardas haxa unha incidencia que faltan 2, que iso quere decir que en 6 meses cada unha desas 40 personas vai ter que asumir unha guardia máis, que un servicio onde somos 4 ou 5 personas facendo guardias, se hai unha incidencia, vai a supoñer que de repente, ao mellor, como pasou aquí no servicio de traumatoloxía no mes de marzo, haxa que facer 15 gardas ao mes. Un dos casos máis graves é o de medicina interna, que en 2019 pasaba de 14 a 7 internistas, sen que se cubrisen as vacantes, sendo o propio servizo levan tempo insistindo na necesidade de contar cun mínimo de 11 profesionais. Quedamos 7 internistas dunha plantilla legal de 9, infradimensionada en todo caso, para un aumento progresivo da actividade asistencial de medicina interna, en relación co envellecemento da poboación e, por suposto, en relación ca pandemia COVID-19. Por poñer un exemplo deste aumento de ocupación, temos 41 camas reais aquí no Hospital de Barbanza en Medicina Interna, pero nos últimos 28 días tivemos unha media de 61 pacientes ingresados. Isto supón un 150% de ocupación para unha plantilla cada vez máis minguada. Dende a CIG agardan que a xerencia acceda a sentarse a negociar para establecer un protocolo sobre o límite de horas e gardas que non se pode exceder. De non obter resposta, non descartan recorrer á folga como medida de presión.